porque está demostrado que ser españolista é bastante máis aburrido que ser independentista. Só recoñecer, Rajoy, na anterior festa de Santa Xente, este tipo de cosas que tivemos no país, que foi na hispanidade. Mañana tengo el collazo del desfile. Non lle mola, ni siquiera a eles lles mola ese rollo. Pero nós, sin embargo, non temos que ir ao collazo del desfile. Non temos que ir a misa de 12 e podemos andar marchados e montando festas como esa, claro. Cando a xente non se aburre, iso provoca moita envexa na xente que si se aburre. Entón, dixía a miña abuela, o que non ten que facer, dallo demo que atender. Miña nai, por a súa parte, se me dixo, Leiño, ten moito cuidado coa xente que non vai ao cine. Porque, claro, ao non ter divertimentos, búscanos, non? Normalmente en contra dos seus conxéneres. Esta é unha festa contra o aburrimento, cárceres hai moitos, moitos son prisioneiros da súa propia cabeza. Hai xente incluso que, además de estar no cárcere, paga a salda, por exemplo, cando tes unha hipoteca. Bueno, hai moitas formas de non ser libres. Nós reivindicamos desde aquí, desde esta festa, a liberdade. Isto vai pasar. Moitas gracias á NASA por estar aquí e por deixarnos entrar. Un exemplo de valentía que empeza a escasear bastante no país. E bueno, a pasar o que Nindiola, esta festa de liberdade, a festa de todos nós e de todas nós, liberdade. Vai ler o manifesto da plataforma Que Volten á Casa, nada máis nada menos que Teresa Moure. Un aplauso, por favor. A permanencia de Xosé Manuel Sánchez e Santiago Vigo en prisión preventiva, réxime que se pode prolongar anos sen celebración de xuízo, é unha medida desproporcionada, trastorna seriamente o seu desenvolvemento persoal e psicosocial e é un tratamento de todo punto innecesario. Que nos alarma profundamente o tratamento incorrecto e arbitrario de que foron obxecto en máis dunha ocasión Xosé Manuel Sánchez e Santiago Vigo con respecto aos seus réximes de comunicación, atención hixiénico-sanitaria, condicións de vida en prisón, isolamento, recepción de obxectos que precisan, etc. É por todo isto que apoiamos a plataforma cidadá Que Volten á Casa e as medidas xurídicas, informativas, sociais e institucionais tendentes a conseguir, primeiro, o respeto de todos os dereitos de que son suxeitos estes cidadáns galegos, dereitos que nun Estado democrático non poden verse mermados en virtude do respeto debido ao principio constitucional de presunción de inocencia. Segundo, a transferencia de Xosé Manuel Sánchez e Santiago Vigo a un centro penitenciario situado na Galiza, rematando así coa medida ilegal da dispersión, engadida a prisión preventiva e que afecta a decenas de familiares e amigas de presos. Terceiro, a liberdade provisoria de Xosé Manuel Sánchez e Santiago Vigo durante o tempo previo á celebración do xuízo por ser injustificável e innecesaria a permanencia en prisión. Cuarto, a sensibilización informativa da sociedade galega para que faga súas as presentes reivindicacións que consideramos concrecións elementares dos principios xerais e básicos de xustiza e democracia. Obrigada. Isto é unha festa pola liberdade, digamos, intentando boicotala durante todos estes días que parecía que non acababa nunca. A plataforma Que Volten á Casa mantígose aí forte, a Saranasa igual, sin máis, que non van a poder con nos. Bueno, agora mesmo nestes momentos non sabemos como estarán Santi e Xosé, porque estábamos nós igual hai un ano. Estarán nas celas, coas luces apagadas, en soidade.
estarán pensando neste concerto, no que está pasando aquí, estarán imaginándose, pois, eso, nesta mesma sala, pensando en todos nós, igual que nós estamos aquí pensando en todos eles, neles dous, non? Eso é o que nos axuda, o que nos axudou a nós a estar enteiros, a estar dignos estes 3 anos e 3 meses.